Portosín mellorará a súa fachada con 2 proxectos. O Concello traballa para rehabilitar a zona da praia de Coira e tamén a parte que une a zona portuaria con Náutico. O Goberno local de Portodosón traballa na mellora da fachada marítima de Portosín. O alcalde do municipio, Luís Oujo, apunta que hai 2 proxectos sobre a mesa. Un que é a fachada marítima que ven desde o Náutico hasta a entrada portuaria, que aí tuvemos unha reunión co presidente Rueda e a verdade que foi unha reunión moi productiva porque a verdade nos comentou que efectivamente que el conocía Portosín e que era necesaria esa intervención. E despois temos a outra do colegio, vale, que xa aprobamos o plan especial, xa o PEI xa está listo. Entón, agora o que nos queda é chegar a un acordo cos propietarios, ou senón ir á expropiación, que a expropiación vamos ser igual, porque ten que ser así, porque se os propietarios non están de acordo, poden ir ao xusto precio, pero nós, en ese momento, podemos xa poñer os terreos a disposición da Consellería de Educación para que empece a facer o colegio donde está aprobado o PEI, non? E así liberar o actual espazo onde está o CEIP de Portosín para traballar na fachada marítima de Coira. Todo pasa porque a Consellería de Educación faga o colexio novo, porque, mientras tanto, non podemos xa tirar o outro colegio e facer todo o que é a playa, todo o que é a fachada marítima de Coira. A ver se somos capaces este ano de que xa este o proxecto xa licitado o colexio de Portosín. Eu creo que terá un plazo máis ou menos de 2 anos e a continuación xa o que é a retirada do colegio e tamén xa a fachada marítima. Tamén nos están chamando de Costas, que tamén xa teñen os fondos, teñen o presupuesto económico para todo este proxecto e tamén a Consellería, e nós agora o que temos que facer é iso, poñer os terrenos a disposición para que se empece xa a traballar no proxecto e que sea canto antes. A súa intención é comezar o antes posible para que o proxecto arranque cedo, aínda que apunta que será difícil que estea todo rematado antes de acabar a legislatura. Pero polo menos casi todo avanzado. Oujo sinala que este cambio do CEIP de Portosín é esencial na actualidade. Hoxe en día sería inviable ter un colegio donde está situado na Duna. A Duna está intentando conseguir e buscar o seu espacio, non? Decía o propio director que, que en este momento facería falta unha gran inversión no colexio de Portosín. E incluso comentábamos de un presupuesto económico moi alto, falábamos de sobre 600.000 euros. Claro, non ten sentido facer unha inversión de 600.000 euros en un colexio que creo que é o xusto e creo que é o que se debe facer, é retiralo dali, facer un colegio novo, e ademais un colegio que, en base á normativa hoxe que rige na Consellería de Educación, que estarían os nenos moito máis cómodos. Polo que queren axilizar os prazos o máximo posible para comezar coa construción do novo centro a maior brevidade e poder recuperar así unha parte destacada do patrimonio natural sonense. Sino máis todo o que é a fachada marítima de Coira, porque, é un sitio moi visitado, unha playa referente no noso concello que é a playa de Coira, que mete moitísima xente, e ademais queríamos ali, ter un espacio digno de como é a playa, non? Agora está un pouco desordenado e con esta actuación ordenaremos todo o espacio ese.